A Xunta súmase ao proxecto Mais Move, mobilidade rural sostible e inclusiva en Pontevedra, impulsado pola Deputación. A iniciativa busca implantar novos servizos de transporte público, desta volta en Moraña, Portas e Campo Lameiro. Que este proxecto Liña Conecta Rural, do que conseguimos medio millón de fondos do Goberno Central, que foi valorado entre os 100 mellores proxectos a nivel de España, vai a dar unha solución a 3 concellos reto demográfico. Vai a promover a mobilidade desos 3 concellos hacia a capital da provincia, co que están conectados. Hoxe asinouse o convenio de colaboración no Pazo Provincial. O obxectivo é avanzar na mellora da mobilidade das áreas rurais da provincia a través da posta en marcha de novos servizos para unha mellor conexión nestes concellos coa cidade de Pontevedra. E hoxe o que firmamos, o acabamos de firmar, consiste en levar a cabo un servicio de interés municipal que non éramos quen de poder atender dende a Xunta de Galicia a través do transporte metropolitano, pero que a Deputación, lóxicamente, axudando os concellos, neste caso a 3 concellos pequenos, pois pon unha serie de líneas e de frecuencias que vai a posibilitar que moitos veciños que tiñan dificultades para poder acceder a determinados sitios ou vir á capital da provincia, pois teñan moitas máis facilidades. Segundo o convenio, a Deputación asumirá íntegramente o financiamento dos novos servizos que se efectuarán de luns a venres en días non festivos. A medida que arranca de xeito piloto en abril, aplicarase de forma gratuita para todas as persoas usuarias. Moi necesario para concellos de menos de 5.000 habitantes como o noso, que ao fin e ao cabo pois favorécenos para fixar poboación, un servicio que vai favorecer a todos os veciños. E ao día 13, pois nada, que os veciños disfruten do novo transporte e a ver se ten éxito, esperemos que sí, e que funcione moitos anos. Moitas gracias. Así, o Concello de Moraña verá reforzadas de maneira significativa as conexións con Pontevedra coa implantación de 6 novos servizos de transporte regular. No caso da poboación de Portas, terá a súa disposición 8 novos servizos de transporte cara á cidade.